E a min, xa non como portavoz nacional do BNG, o sea, como muller, pareceme un auténtico escándalo que o señor Rueda soupera desde o mes de febreiro, que o señor Villares, o conselleiro do Mar, estaba denunciado por algo tan grave como unha agresión sexual e que o único que fixera fora encubrilo durante todos estos meses e, evidentemente, permitirlle seguir no seu cargo. Pasado venres vimos un acto grotesco na sede oficial da Xunta de Galiza onde este conselleiro, que ten unha denuncia por unha agresión sexual, foi despedido entre abrazos e aplausos polo seu goberno, que lle permitiu utilizar a sede da Xunta de Galiza para proclamar a súa inocencia. E, evidentemente, hai unha parte que é o proceso xudicial, pero hai outra parte que é a xestión e a responsabilidade política. E é gravísimo que o goberno do Partido Popular, que ten que amparar e protexer as víctimas que denuncian violencia machista, se puxera do lado do agresor. É que isto é unha cousa absolutamente inédita e que manda unha mensaxe moi perigosa á sociedade, porque o que lle está dicindo ás mulleres deste país é que cando hai unha denuncia, en vez de poñerse do lado de quen denuncia, se está poñendo do lado do denunciado. E creo que isto é gravísimo. E onte o que vimos foi a un señor Rueda que non deu ningunha explicación, que non asumiu ningunha responsabilidade e que o que nos demostra é a degradación política e moral do seu goberno e del como presidente.